pues rematado o pleno ordinario, imos a facer agora o pleno extraordinario solicitado polo Partido Popular con un punto da orden do día que é declaración de apoio ao mantemento da totalidade dos servicios prestados na cidade infantil, especialmente na unidade de primeira acollida e o réximen de internamento. Ten a palabra, non sei quen, do Partido Popular para defender esta petición. Señor Moldes, ten a palabra. Sí. Bueno, bons días a todos de novo. En primer lugar, nos fixemos esta solicitude deste pleno extraordinario porque entendíamos que o que se estaba facendo pois era suficientemente importante para tratalo en sí e de forma particular, e sobre todo porque entendíamos que as formas das que se estaban facendo pois non eran as adecuadas. A nós nos gustaría que de alguna maneira pois con este pleno tamén sirvira para solucionar nun futuro posibles problemas deste tipo. Nos entendemos que non é normal que nos enteremos polos medios de comunicación que se envía unha carta á Xunta para decir que se rompe un convenio de forma unilateral. Logo, nos entendemos que a día de hoxe a única información que ten este grupo é a que nos facilitan os medios de comunicación ou a que nos podemos conseguir con preguntas. Logo, nos entendemos que estamos falando de Príncipe Felipe, que era un referente nesta diputación, que un centro donde aí se queda demostrado que o traballo dos traballadores é intachable, un centro que é referencia, pois, tanto en toda Galicia como en toda España, e entendemos que vostedes, desde o primeiro día, tiñan claro que se querían cargar Príncipe Felipe, empezaron a falar primeiro de transferencia, despois, cando nos fixemos isto público, porque unha cousa témola clara, se nos non salimos aos medios de comunicación, se nos non pedimos este pleno, a día de hoxe este problema non se atoparía nun lugar que se atopa. Porque o primeiro que fixeron vostedes é mandar unha carta dicindo que rompían un convenio de forma unilateral. Despois viñeron a dar unhas explicacións, despois outra, pero realmente o importante desta cuestión é como vostedes levaron este problema. Logo, nos, a primeira petición que lle facemos é que cando volva a suceder unha cuestión deste tipo, cando vostedes intenten romper un convenio con outra institución, cando menos convoquen unha xunta de portavoces para todos enterarnos de que vostedes envíen unha carta deste tipo para romper un convenio. Sobre todo, para romper un traballo que se viña facendo ano tras ano e que neste caso, que aí están os datos, que se veía como funcionaba. Sobre todo, cando falamos de personas, e cando falamos de personas desfavorecidas e con problemáticas moi singulares. Logo, nos realmente o que entendemos é que vostedes intentaron crear un problema para, dunha vez por todas, pechar Príncipe Felipe. Ahora parece que cambiaron as tornas, que xa falan de, pois, coa Xunta de firmar convenios, de facer outro tipo de convenio, de intentar, pois, evaluar aqueles, pois, alumnos que teñen unhas problemáticas singulares. Nos parece todo moi ben. Pero que non é normal é que vostedes teñan que dar e recuar todo isto despois de que o Partido Popular faga unha rolda de prensa, faga notas de prensa, solicite un pleno extraordinario e vostedes é cando veñen hacia atrás. Logo, o que non é normal é que vostedes pretendan pechar este centro, envíen unha carta á Xunta rompendo un convenio de forma unilateral e despois nos veñan a dar explicacións. Logo, realmente, o pleno que se solicita hoxe en día aquí é para dúas cousas. Primeiro, para que vostedes nos den dunha vez por todas unha explicación. E nos den unha explicación, entendemos que é no foro adecuado, que é neste pleno. Segundo, que posicionen dunha vez por todas cal vai ser a súa postura. Non é normal que, por un lado, manden unha carta dicindo que van a romper un convenio unha vez que finalice ese mes, e despois na prensa salgan dicindo outra cousa. Logo, nos o que lle pedimos é, primeiro, que nos den explicacións neste pleno, e segundo, que posicionen claramente cal é o seu posicionamento respecto a Príncipe Felipe. E o terceiro é que isto non se volva a repetir. Cando vostedes queiran tomar unha decisión deste tipo, lle pedimos, por favor, sobre todo, en este caso, do grupo que a mí me toca representar, o Grupo Popular, que lle pedimos que non nos queremos enterar polos medios de comunicación. Agradecemos o traballo dos medios de comunicación, porque se non chegase por eles non nos podíamos enterar, pero que lle pedimos é que vostedes formalmente fagan unha reunión ou unha xunta de portavoces para trasladarnos o que vostedes pretenden facer. Nada máis.
Gracias, señor Moldes. Tenga palabra o señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. En estas nos tiñamos ganas de vernos hai tempo. É bastante ousado falar o príncipe Felipe desde o seu punto de vista, moi ousado. O príncipe Felipe fixo un convenio coa Diputación hai moitos anos e a consecuencia foi, ustedes que querían defender tanto o príncipe Felipe, según decían, a consecuencia foi que prácticamente todos os funcionarios e funcionarias que puderon pedir traslado pa outra dependencia, pedírono. Eso foi a maravilloso convenio e como estaba funcionando o príncipe Felipe. Estaba un administrativo xestionando 11 millóns de euros e 230 traballadores, porque todos escaparan, todos. Os técnicos e demais, todos escaparan. Ese era o príncipe Felipe cando nos o collemos. E xa sabíamos, e curiosamente non nos metemos cando estábamos na oposición, porque somos bastante máis responsables que ustedes. Elevase do primeiro día intentando xestionar. Mire, igual non sabe un detalle. Sabe que o señor Louzán aceptou a Consellería de Educación ampliar o Carlos Oroza cargándose un centro, cargándose o Garimo? Non o sabe, ou se o sabe non lle interesa dicilo. Porque había claramente unha idea de irse cargando pouco a pouco o príncipe Felipe. Vale? E nos o que fixemos foi ter reunións discretas pa non levantar, quer dizer, é un tema moi sensible pa andar tratando públicamente. Houve unha reunión en decembro, non se quixo prolongar o convenio por parte desta casa e aceptouse, porque a violencia que se xenera ali, porque a Xunta non ten onde meter rapaces que non teñen que estar ali, poucos, pero que crean graves problemas. E había unhas condicións hasta xuño deste ano a ver se cumplían. E a propia Xunta decía que se non se cumplían, entón rompíase o convenio. E mandouse unha carta que non se fixo pública, en contra o que usted di, non se fixo pública, foi a Consellería que na fixo. Foi a Consellería que en fixo pública, supoño que o señor Rueda, que non é consellero Ramo, ten bastante que ver neso, fixo pública a carta. Non fixo pública as outras conversas. En esa carta non se pechaba o príncipe Felipe, decíase que os violentos non entraban ali, e como entran pola UPA, e máis entrenado, pois non entraban. E o príncipe Felipe seguía funcionando perfectamente, e se tiña 200 de rapaces, iba a pasar a ter 170 ou 180. Non se pechaba para nada. Que quede claro. ¿Sabe canta xente esa famosa UPA que ustedes defenden? ¿Sabe cantos funcionarios ou laborais fixos están na UPA? ¿Sabe cantos? Cero. Hai dous laborais que están de baixa e o resto escaparon todos. Cero. Iso é o que ustedes defenden para príncipe Felipe. E nos veñen ora aquí que se manteña a UPA. Como? Que UPA? En que sentido? Para meter os protodelincuentes que a Xunta non ten onde meter? Para iso? Para iso non, eh? Pode estar seguro que non, eh? Con 4 ou 5 ali que están creando ese problema, o sea, rompendo unha mandíbula, dando un puñetazo a unha embarazada que casi perde o neno, etcétera, etcétera, dando unha malleira a un de vixilancia que tuvo que marcharse dali, etcétera. Iso que queren ustedes para o príncipe Felipe? O sea, 200 rapaces que os pobres teñen problemas ca familia, ca familias ou que se echa, nunha escola de maleantes. Por 4 ou 5 maleantes que meten aí. Iso que queren ustedes para o príncipe Felipe? Pois non, non. E vamos a arreglalo. Vamos a arreglalo. Vamos a lograr que o príncipe Felipe volva a ser o que era hai 30 anos. Que todos os funcionarios que irían ali, porque era un premio, era un gran centro. Hasta que hubo este puñetero, con todas as letras, convenio coa Xunta. En que resulta que a Diputación pon os medios, pon os funcionarios, os que non dan escapado desde aquela, que antes estaban felices, e pon os funcionarios, e resulta que despois a Xunta fai o que dá gana ali, o que dá real gana destrozando o traballo que están facendo tanto a Diputación como os funcionarios desta Diputación ali. Pois iso vais acabar. E parece que a Xunta quere entender, parece. Sexamos optimistas. E se houve que chegar a dicirle que non se iba a meter ninguna UPA nesas condicións, e se había que pechala, pois foi ben empregado. E vamos a empregar todos os recursos, todos, para que o príncipe Felipe volva a ser o que foi, e non a desgracia na que se convirteu. Non sei que é o que non entende disto. Non sei o que é o que non entende. Se non te preocupa defender a Xunta, pero mire, a mí preocupa moito máis, ou a nos preocupan moito máis os menores, e, de logo, non van a estropear
a maioría que hai ali por culpa de que teñan tres ou catro que pobres teñen os seus dereitos, pero non meterse ali a desgraciar. O sea, trapicheo de drogas. Describo yo o que hai ali. Describo yo. Señor Mosquera, logo ten vostede tres minutos máis para a réplica. Señor Fon, ten vostede a palabra. Bueno, buenos días, gracias, presidenta. Buenos días a todos. Yo creo que es un tema suficientemente sensible como para tratarlo al margen de cuestiones partidistas y de intentar aprovecharse de ello. Yo creo que lo decía el vicepresidente, la herencia de Príncipe Felipe no fue buena en cuanto al tratamiento de la institución y, por lo tanto, parece mentira que se quieran venir a dar aquí lecciones. Pero hay algo muy importante en el debate de estos días en relación con esto, y es que ustedes han tratado de decir que no nos preocupaba Príncipe Felipe, que no apostábamos por esta institución y que no queríamos volcarnos en esta gestión. Y esto es absolutamente falso. En un tema tan delicado como este, no se puede andar jugando con este tipo de afirmaciones, porque, como se decía recientemente en declaraciones de la diputada Eva Villaverde y del vicepresidente, este Gobierno siempre ha apostado por potenciar y mejorar Príncipe Felipe como centro de acogida. Lo que pasa es que por potenciar y por mejorar en el contexto que corresponde a Príncipe Felipe. Y lo decía muy bien el vicepresidente en unas declaraciones que leí el otro día, que no se puede insinuar que lo que pretendemos es el deterioro y el cierre de ese centro. Porque no se puede estar jugando con estas cuestiones. Y es cierto que a ustedes, por la forma de actuar, esto la verdad es que les importa muy poquito. Había un problema. Ese problema fue comunicado dentro de la lealtad institucional a quien correspondía para corregirlo. Y esa es la forma en la que se debe de actuar sobre estas cuestiones, no con el alarmismo, no con el catastrofismo que ustedes suelen tratar todo esto. Porque esta forma de actuar sobre la que usted pide explicaciones, sobre la que usted dice que rectifiquemos, que no vuelva a pasar, es que es la correcta, señor Moldes. Es que es la correcta entre instituciones. Ya me gustaría a mí que a una reunión que asistí ayer sobre servicios contra incendios hubiera por parte de la Xunta la misma forma institucional de actuar. Pero, por lo tanto, si había un problema y todos sabíamos de ese problema, todos debemos de cerrar filas para solucionarlo. Y la prueba de que no debíamos de estar muy equivocados es que poco atento está usted a las actuaciones de la Xunta, porque cuando se ha dicho que esto se debe de valorar y que se debe de enmarcar en un nuevo convenio, la representación de la Xunta de Galicia ha dado la razón a este Gobierno en algo tan fundamental como que los informes de los técnicos provinciales deben de ser vinculantes. Con lo cual, claro, de toda la intervención que ha hecho usted en cinco minutos, omitir algo tan importante como lo que venía denunciando este Gobierno, que era importante porque es verdad que ha habido agresiones, porque es verdad que había determinadas situaciones, hombre, tendremos que intentar todos solucionar esto. Y que en una reunión con la representación de la Xunta de Galicia se valide ese argumento y se diga que hay que trabajar en un nuevo convenio sobre los planteamientos que hacíamos nosotros, bueno, pues la verdad es que usted en esta moción, en este debate y en este argumentario que le han pasado, se ha perdido la parte más importante. Yo creo que aquí hay que hacer la reafirmación de que ustedes están en el alarmismo y en el catastrofismo. Y cuando son temas tan serios, no se puede jugar con estas cuestiones. Y ustedes conocían o debían de conocerlo lo que estaba ocurriendo. Y es el momento, en temas tan delicados, de ponerse al lado de una institución. Porque esto, en tema tan sensible, no es Gobierno, no es oposición, no es un partido político, es otro. Es algo que debemos de mejorar la calidad de Príncipe Felipe. Pero como ustedes se inventan permanentemente el que nosotros estamos en el deterioro de los servicios, en cerrar determinados centros, pues claro, con ese discurso se confunden de tal manera que les da lo mismo hablar de Príncipe Felipe que hablar de jardines para los concellos. Gracias.
Señor Mosquera, como usted utilizó una intensidad bastante potente, si no le importa, me voy a permitir igualmente. Bien, empezamos por el principio. Vostede no cree en la diputación, porque vostede siempre dijo que las diputaciones tenían que desaparecer. Eso primero, xa. Vostede es el diputado que más años lleva aquí, pero vostede dice que las diputaciones tienen que desaparecer. Vostede no cree en Príncipe Felipe ni cree en el parque de maquinaria, porque vostede firmó un pacto con el Partido Socialista. En ese pacto, dos cuestiones eran transferir el parque de maquinaria y transferir Príncipe Felipe. Sí, está en su convenio. Yo le cambio la palabra transferir por pechar, porque vostede no cree ni en la diputación, vostede no cree en el parque de maquinaria y vostede no cree en Príncipe Felipe. Yo no llevo a llamar delincuente a ningún alumno de Príncipe Felipe, ni voy a decir tampoco que se trapichea con drogas, no voy a decir. Eso dice vostede. Pero tenga claro vostede una cosa. Cuando gobernaba el Partido Popular no había ni a mitad de problemas que tienen vostedes. En primer lugar, porque se sumía una única sola dirección con un solo diputado. En este caso, ese diputado asumía toda responsabilidad. Vostedes llegaron y lo primero que hicieron fue dividir en dos diputados. Gran problema. Y ahora aparecen los problemas. Vostedes no creen en la diputación, porque pedimos un peche. Vostedes firmó un pacto de gobierno y ahí está escrito que las dos cuestiones principales eran acabar con el parque de maquinaria y acabar con Príncipe Felipe. Ahora no venga a disimular lo que vostede lle dé a gana. Vostedes nos puede hablar de delincuentes o lo que sea. No xa sabemos lo que había ahí. Porque xa nos tocó gobernar e xa sabíamos das problemáticas. Pero o Partido Popular, cando gobernaba esta casa, nunca lle mandou unha carta a Xunta de Galicia dicindo que quería romper ese convenio. Vostedes sí. E por qué? Porque son incapaces de xestionar, porque son incapaces de solucionar problemas. E vostedes o único que fixeron foi crear un problema cando a Xunta de Galicia tuvo que vir a solucionarlo. Porque si esto se soluciona foi porque o Partido Popular aquí en Diputación dixo que se quería encargar o Príncipe Felipe e porque a Xunta sabe da importancia que ten Príncipe Felipe e veu a solucionar este problema. Porque por vostedes pecharían Príncipe Felipe. E aí está, porque vostede firmou un pacto de goberno co Partido Socialista para cargarse a Diputación, para cargarse o Parque de Maquinaria e para cargarse Príncipe Felipe. Do demais, conto barato. E se vostedes recuaron ahora é porque se deron conta, primeiro, porque os traballadores, por moito que vostede diga, os traballadores que están en Príncipe Felipe, e así mo transmitiron a min personalmente varios deles, están orgullosos. Vostede lle está chamando incubertamente cobardes os traballadores de Príncipe Felipe, porque queren marchar. Eso é mentira. Eso é mentira. Os traballadores que están en Príncipe Felipe están orgullosos de facer o seu traballo. E, por certo, desde o Grupo Popular os felicitamos polo traballo que fan. Vostedes lle chamou indirentamente, de forma encuberta, chamoulles cobarde, porque escapaban dali. Nos non decimos eso. Para nós, os traballadores de Príncipe Felipe teñen un mérito inmenso e respaldamos e aplaudimos o seu traballo. Pero vostedes se marchará desta casa sendo aquel político que se cargou ali. Matou o seu tempo. Señor Mosquera, tenga palabra. Gracias, señora presidenta. Brillante argumentación. Tampoco creo en el Estado español. Mire, teño que ruelo. Diputación, pues mire, teño que ruela. ¿Qué quiere? Mientras esté, pues bueno, hacer lo mejor posible. Estoy intentando. En oposición intenté y en el gobierno también. Una brillantísima argumentación. Claro, no di que Garimo se iba a cargar. Se vai cargar un centro xa e demais, non? Ou non creo na monarquía, bueno, moitas outras cousas. Mire, o que non sabe, por exemplo, se o sabe, é que o convenio que asesinou sempre foi co criterio contrario dos funcionarios desta diputación. Sempre. E a UPA creouse cos informes contrarios dos funcionarios desta diputación. Porque é un quiste, é un centro da Xunta baixo control absoluto da Xunta que paga a Diputación. Vale? É que sufra as consecuencias. Sufra as consecuencias a Diputación. Mire, eu solo lle fago unha pregunta. Se ustedes o saben e pasan por responsables o que estaba pasando ali, isto é moito máis grave. Son uns gamberros. Fago a pregunta. Se alguén que está aquí por unha situación que o gallán non lle pasa a ninguén, non pode atender un crío durante o día e o manda durante o día a Príncipe Felipe, que diría se ao lado están rapaces transitoriamente, durante meses, tres ou catro, que trapichean, andan con navallas, van a roubar a cociña, baten nas portas, que diría?
presentaría unha denuncia inmediatamente por estarlle estropeando ou o fillo ou a filla. Eso sería o que farían. Ah, pero como é para arreglar un problema a Xunta, non importa. O sea, a Diputación pon 11 millóns de euros, ¿verdad? E, ademais, para atender a 200 rapaces, 160 de Diputación, 140 e 70, e resulta que para resolverlle un problemilla de 4 ou 5 rapaces, a Xunta estamos estropeando todo o resto. Iso é o que queremos arreglar. Iso é o que queremos arreglar. E vámoslo a arreglar. Vámoslo a arreglar. Iso é o noso posicionamento. Claro que había que transferirlo, pero como non iba a haber que transferir? ¿Quen ten a competencia en servicios sociais especializados? Como se transfirió ao hospital? Mire, non me descubrín isto. No ano 91 hubo un vicepresidente aquí, que se chamaba Bernardo López Abadín, que veu con un cometido pos 4 anos, que era transferir Príncipe Felipe. Partido Popular, Veo con ese cometido, aquí pasou 4 anos con ese cometido. Evidentemente non foi a bo porto porque a Xunta está moi cómoda con un gasto que fai a Diputación e que a Xunta dispón. Estamos dispostos a aceptalo. Rematou o seu tempo, señor Mosquera, o sinto, de verdade. Señor Fonte, a palabra. Ciertamente vergonzoso, señor Moldes. Por mucho tono enérgico y por mucho que grite, no va a tener la razón en este tema y lo peor de todo, me confirma la frivolidad de ustedes y la forma de tratar un tema tan serio con estricto interés político. ¿Sabe la conclusión que tengo? Que llevaba usted 2 años esperando para decirle esto al señor Mosquera. Y poco menos que han presentado esto para decirle esta cuestión. No, señor Moldes, no vale todo en política. No vale hablar de Príncipe Felipe y de utilizar los argumentos que ha utilizado usted. Porque usted no puede mentir sobre un pacto de gobierno que hemos firmado 2 formaciones políticas. No puede mentir porque no se ha planteado ningún cierre de Príncipe Felipe ni de Parque de Maquinaria. ¿Sabe cuál es la diferencia entre ustedes y nosotros? Que nosotros gestionamos bien y ustedes gestionan de forma caciquil. Ese es el problema, señor Moldes. El problema es que cuando se dice transferir, tenemos un concepto de la administración leal. Y tenemos un concepto de la administración que defendemos en todos los sitios. Y los servicios sociales, parece mentira que usted no lo sepa, deben de estar en la Xunta de Galicia por una mejor gestión de cara a los ciudadanos. Por lo tanto, no estamos hablando ni de cerrar ni de transferir, efectivamente sí. Pero ¿sabe cuál es el problema detrás de todo esto? Que nosotros creemos en los servicios sociales. Que nosotros creemos en los derechos de las personas y que nosotros los ejercitamos día a día y ustedes creen en la beneficencia. Y por cuestiones, que ha dicho usted, porque al final a todos nos va delatando el lenguaje, ustedes creen en la beneficencia y nosotros no podemos consentir que usted mienta aquí. Mire, esta es la carta dirigida a la directora general de Familia, que aquí se diga. Sí, sí, la que sea, en la que se dan 4 opciones, con lo cual usted está mintiendo aquí. Nosotros estamos dando opciones de colaboración de la Xunta con esta Diputación para una mejor gestión. Usted no puede decir que hay una carta en la que nosotros vamos a cerrar Príncipe Felipe. No puede decirlo en relación con un servicio ciertamente tan importante. Por lo tanto, ¿sabe la peor conclusión? La peor conclusión es que a ustedes, con tal de intentar confrontar con este Gobierno, les da lo mismo. Pero lo mismo. Da lo mismo que hablemos de parques, da lo mismo que hablemos de baches, da lo mismo que hablemos de lombos, que da lo mismo que hablemos de niños y niñas necesitadas de protección dentro de unos derechos de servicios sociales que a ustedes se les ve el plumero y lo único que creen es en la beneficencia y ese tiempo ya pasó. Gracias, señor Font. Remató o seu tempo. Para pechar o debate, tenga palabra o señor Moldes. Señor Font, vostedes son tan bos que solo ejecutaron o 50% do seu presupuesto. Son tan bos, pero ao final non executan o presuposto. A única diferencia é que vostedes lle baixaron o presuposto a Príncipe Felipe. Esa é outra das diferencias. Frivolidade é mandar unha carta e despois, como vostedes se avergoña desa carta, é enseñarlos a segunda ou a terceira.
Por que non nos mostra a primeira e as pasa aos medios de comunicación a primeira carta? Ten medo a enseñar a primeira carta? Ah, vostede nos enseña a segunda ou a terceira. Envía a primeira, donde vostedes o que dixeron foi que revocaban e que rompían unilateralmente coa Xunta. Non, non, quítelle a primeira. Entréguelle a cada medio de comunicación. Non enseña a segunda, enséñelle a primeira. E a partir de aí, mire, para vostedes, os alumnos con problemáticas, esa é unha das diferencias, para vostedes son delincuentes, drogadictos, todo o que vostedes lle queren chamar. Nos, o que intentamos cando nos tocou gobernar foi buscar solucións e dar apoio. Logo, está moi ben a palabrería, está moi ben que vostedes son todo o que queiran, pero vostedes pois o que fan é ir sinalando, e aparte de forma con acusacións moi graves. Non fun eu quen empezou aquí cunha intensidade moi alta, non fun eu nin este grupo o que falou aquí de drogas, de navallas, de non sei que, non fun eu. E aí está ata. Logo, eu creo que vostedes o que teñen é que reflexionar. E vostedes, donde antes había un equipo de goberno que sabía da problemática e do difícil que era xestionar Príncipe Felipe, tiña unha sola cabeza visible para buscar solucións. E tiña unha cabeza visible política que buscaba, en este caso, e tomaba decisións. Logo, vostedes, o que teñen que facer é eso, mostrar a primeira carta, porque vostedes foron correxindo gracias a que o Grupo Popular na Diputación saliu públicamente a decir que querían pechar Príncipe Felipe. E o temos moi claro. Mostren os medios a primeira carta. Rematou o seu tempo. Este tema é un tema de tanta sensibilidade que a presidenta da Deputación non pode mirar cara a outro lado. E quero decir con toda claridade que me sinto avergonzada de un grupo político que é capaz de traer ao pleno da Deputación de Pontevedra un tema que non debería estar nunca, nunca nos medios de comunicación, porque estamos a falar de menores. E proteger os menores e intentar non utilizar políticamente e partidariamente temas tan sensibles. En primeiro lugar, para que a cidadanía o saiba, as competencias de protección de menores non son exclusivas da Xunta, son exclusivísimas, únicas e exclusivas, exclusivísimas. Protección de menores é unha cuestión que somente se afecta ás institucións autonómicas, exclusivamente. É a única comunidade autónoma en toda España, a Xunta de Galicia, que non presta este servicio de forma exclusivísima, a protección dos menores, a custodia dos menores, a atención dos menores, a única. Non hai ninguna outra diputación en España, ninguna, que teña un centro como Príncipe Felipe de atención a menores, porque, repito, a competencia exclusivísima. A Xunta de Galicia debería caerlle a cara de vergonza de non ter un proxecto para atender os menores en Galicia e ter que prestar esa competencia exclusivísima das comunidades autónomas unha deputación provincial. Como nos herdamos Príncipe Felipe, fixemos un tratamento con toda a sensibilidade. É falso que se reducira o orzamento do Príncipe Felipe. E máis, agora hai un director de Príncipe Felipe que sí que ten os coñecementos, a formación adecuada para poder dirixir un centro donde hai menores e donde hai que educar. Por certo, tamén por primeira vez acontece algo así. Porque certamente antes o dirixía un político ou unha política sin coñecementos técnicos sobre educación e formación de menores. Tamén para que conste. Polo tanto, unha forma totalmente diferente de entender a educación, de entender a formación. E, polo tanto, claro que sí, señor Moldes, que nos imos facer todo o esforzo que este na nosa man para transferir Príncipe Felipe a quen ten a competencia exclusivísima. E, por certo, cando nos reunimos co presidente da Xunta, o señor Feijóo, e co señor Rueda, vicepresidente, entendían que sí, que a competencia era súa,
No lo dixo o vicepresidente e a min, alí naquela reunión, que sí, que eles entendían que era unha competencia exclusivísima e por eso nos pediron, como vostedes sabe moi ben, señor Moldes, que elaboráramos un informe cos costes que supón Príncipe Felipe, os traballadores que hai, os servicios que se prestan, o patrimonio que hai de edificación, que tardamos tempo en facelo porque é complexo e que xa o rematamos. E, por certo, a diferencia do que fan vostedes, nos o remitimos e non lle poñemos prazo a Xunta para que estudien a documentación, saben? Todo o contrario, saín eu publicamente a decir que non vou facer o que Partido Popular, que estivo presionando para ver cando facíamos o informe. Ahora xa ten a Xunta, que o estudiará e o fará no tempo que precise, porque é complicado facer unha transferencia, non é algo que se falga do luns pa o martes, nin en 3 meses, nin en 5, nin en 6. É un proceso largo, é un proceso largo. Pero nos non imos a renunciar, non imos a renunciar a que se faga a transferencia, porque nos consideramos que quen é competente, absolutamente competente, ten que facer frente ás súas responsabilidades. E porque, ademais, parece que ten moito sentido que aquel que ten competencias en educación tamén ten maiores e mellores recursos técnicos, administrativos, formativos, humanos, para poder atender mellor os menores, a súa protección, que é o que realmente importa. Non importa nada máis, eh? En cuestión de menores, todo demais é vergonzoso. É vergonzoso. E mañán vai haber outra noticia nos medios de comunicación falando de Príncipe Felipe. Eu non o entendo, señor Moldes. Me parece que se equivocaron vostedes radicalmente abrindo este debate públicamente. Eu fago un chamamento á responsabilidade nestas cuestións. Fago un chamamento á responsabilidade. Pero mire, que é competencia da Xunta. Non o digo eu, eh? O din técnicos tamén de outras administracións, que tampouco entenden. Técnicos de outras administracións que consideran que debería ser a Xunta de Galicia quen prestara este servicio. Os poderes judiciais o consideran así tamén, señor Moldes. Polo tanto, deixennos traballar coa Xunta. Claro que houve unha carta, claro que sí. A primeira carta coñecen perfectamente os medios de comunicación, pero si a remitiu a directora xeral, que nunha falta total, total, de lealdade institucional e de respeto aos menores, afiltrou os medios de comunicación, no que únicamente que se decía que frente a situacións moi graves, de agresións a nenos e a funcionarios, de rapaces que non teñen que estar en Príncipe Felipe, que íbamos a rexeitar a UPA, a Unidade de Primeira Atención, porque levamos 2 anos dicíndolle a Administración Autonómica, 2 anos, dicíndolle que os informes teñen que ser vinculantes e que eses rapaces non poden estar máis tempo que o que a propia lei marca. E superan e triplican o tempo o que poden estar, sabe vostede? E non facéndolle caso os informes técnicos, os únicos responsables da atención aos menores e da súa protección. Eso é o que decía a carta, que frente a que durante 2 anos, en reunións que tuvo a delegada da área de Príncipe Felipe, a señora Villaverde, e que non fixo caso a Xunta de Galicia, íamos a ir polo camino, porque o que hai que ir, que a Xunta asuma as súas competencias. E sobre todo despois de o que o presidente da Xunta, o señor Feijó, que non me deixara mentir, nos dixo que non necesitaba Príncipe Felipe para facer frente a os rapaces que están baixo a custodia da Xunta, que non o necesitaban. Tamén yo digo, en esa reunión, e non me deixara mentir, nin o señor Feijó, estaba presente o vicepresidente e o señor Rueda. Polo tanto, esta é a realidade. Esa carta se remitiu para que a Xunta reaccionara, porque levaba 2 anos sin reaccionar. 2 anos. E logo fomos tamén nós quen de forma proactiva lles dixemos, e agora, non, xa que vostedes non plantexan nada encima da mesa, non fan casos nosos recursos, non asumen as súas competencias, nin as súas responsabilidades, lles facemos propostas, 4. E lles decimos, ademais, e se vostedes teñen algunha outra, estamos dispostos a sentarnos e a falar desas outras posibles
respostas que poida haber. Esa é a realidade e o cronograma do que aconteceu. Polo camiño, saí o Partido Popular Provincial, pero tamén o Partido Popular Local a montar lío sobre a protección de menores. Que grave é? É unha irresponsabilidade absoluta, total. Eu síntome avergonzada, porque mañán de novo os nenos do Príncipe Felipe van a estar nos medios de comunicación. Se eu poidera, lle pediría aos medios que non se fixeran eco do que aquí ten acontecido hoxe, neste vergonzosa petición de un pleno extraordinario donde estamos a falar de nenos que teñen que ser protexidos polas administracións. Me parece vergonzoso ter pedido este pleno extraordinario, cando, ademais, lles pedimos en as comisións informativas que o retiraran, porque xa había un preacordo coa Xunta de Galicia para poder facer frente e dar resposta a algo que non é competencia da Deputación de Pontevedra. É un anacronismo heredado de que antes de que se constituíran as comunidades autónomas. E, polo tanto, sexamos serios, sexamos respetuosos, sexamos responsables todas e todos. Eu me sinto avergonzada de que vostedes teñan pedido este pleno extraordinario. Teñen vostedes dereito a pedir plenos extraordinarios. Non haberá temas para falar de protección de menores. De verdad que se sinten cómodos e cómodas. Neste debate se sinten cómodos e cómodas. Eu, desde logo, me sinto avergonzada e triste, porque, ademais, eu son profesora de Educación Especial. E sei perfectamente o importante que é protexer a imaxen dos nenos e das nenas. E vostedes están danando os dereitos dos menores. Seriamente, con esta actuación de denuncias nos medios de comunicación, de líos, de falsedades, non asumindo que vostedes a quen teñan que facer é a poñerse do noso lado para decirle a Xunta de Galicia que cumpra coas súas responsabilidades e que respeten os informes técnicos e a lei, que respeten a lei, as leyes que aproban o Goberno de España e a Xunta de Galicia, que dice que a protección de menores está baixo a custodia das comunidades autónomas e que hai que estar como máximo 45 días os rapaces que entran na UPA, que están moito máis tempo, porque a Xunta os deixa ali, facendo deixación das súas responsabilidades. E a min me fai moitísimo dano persoal, político, de principios, de conceptos, de valores, ter que estar a falar desto. Me parece increíble. E mañán voltaremos a estar nos medios de comunicación. De verdad, se fora posible, sei que non o é, porque vostedes, como medios de comunicación, querán contalo, deberíamos que non aparecera ni unha palabra deste pleno extraordinario, porque estamos danando a rapaces e os rapaces que xa teñen moitos problemas, moitos, e que a Xunta non os custodia, para que quede claro, como presidenta da Deputación, quero que quede así de claro. E agora, supoño que vostedes querrán que votemos isto, e, polo tanto, os sometemos a votación. Votos a favor de este punto que propón o Partido Popular. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitado por 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. E se levanta a sesión.